Esteban Ares xa é o novo alcalde de Lousame. Este mediodía recibía o bastón de mando da man da súa predecesora, Teresa Villaverde. O novo rexedor asume o cargo co compromiso de manter o legado recibido, aínda que dende unha perspectiva renovada. Que tal, saudos? O debate sobre a posible gratuidade da AP9 aviva o debate político. O PP celebrou hoxe en Pontevedra unha reunión da súa Comisión de Infraestructuras. Criticaron a falta de valentía do Goberno Central na súa decisión sobre o futuro da autoestrada ao recorrer contra o ditame de Bruxelas que o instaba a liberalizar a AP9 pola prórroga ilegal concedida por Aznar. Entre tanto, BNG exixe que o Goberno Central deixe de dar largas e que aproveite a porta aberta pola Unión Europea. Condenado un ribeirense a 1 ano e 9 meses de cadea por agredir sexualmente a unha menor. Os feitos acontecerán no 2022 en casa do condenado, onde se atopaba a súa filla acompañada de varias amigas. O xuíz ditou tamén unha orde de afastamento durante 4 anos e o pago dunha indemnización de 6.000 euros. O Concello de Ribeira confía en rematar as obras da nave do Club de Remo de Aguiño a finais deste ano. A actuación sufriu unha demora, posto que foi precisa unha modificación do proxecto para afianzar os terreos. A obra supuxo un investimento de máis d'1 millón de euros. Sanxenxo e a Sociedade Galega de Hipertensión van da man para impulsar un programa de educación sanitaria para a poboación. Trátase dunha actividade pioneira que se vai celebrar en Sanxenxo os días 26 e 27 deste mes. Enmárcase no 31 Congreso da Sociedade Galega de Hipertensión e no 22 Congreso da Sociedade Galega de Risco Vascular. Na súa presentación destacaron a importancia dos índices cardiovasculares para a nosa saúde, facendo chegar este tipo de coidados á veciñanza. E máis dun milleiro de persoas volverán camiñar contra a leucemia en Boiro. O 28 deste mes terá lugar a quinta edición da Andaina Solidaria de Gealsa, que destinará os fondos recadados á Fundación Stop Leucemia. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos coa investidura do novo alcalde de Lousame. Esteban Ares é o novo alcalde de Lousame. Este mediodía recibía o bastón de mando da man da súa predecesora, de Teresa Villaverde. O novo rexedor asume o cargo con ilusión e o compromiso de manter o legado recibido, aínda que dende unha perspectiva renovadora. O Salón de Plenos da Casa Consistorial de Lousame quedou pequeno para acoller os numerosos veciños que quixeron apoiar o novo alcalde de Lousame na súa toma de posesión. Esteban Ares foi investido cos votos a favor do Grupo Popular, tomando así o relevo de Teresa Villaverde, que renunciou ao cargo tras 14 anos como alcaldesa. Para ela, así como para o resto de compañeiros de partido, tivo palabras de gratitude no seu primeiro discurso tras xurar o cargo. Agradecer tamén, como non, ao meu partido a confianza depositada en min. A presenza hoxe aquí de Diego Calvo, noso presidente provincial, e de Baristo, noso secretario provincial, é un respaldo que asumo con enorme responsabilidade. Sei que o Partido Popular sempre apostou por Lousame e me encargarei, persoalmente, xunto co meu equipo, de que Lousame non vos falle. Non defraudarei esa confianza. Agradecer, como non, a Teresa, a alcaldesa saínte, a súa dedicación e entrega durante tantos anos. Un día recibísteme cos brazos abertos e me afiliastes a este partido, a esta familia. Hoxe entregas meu bastón de mando deste concello. Gracias, Teresa. Na súa intervención, Ares apuntou tamén as principais liñas do que será o seu mandato, apostando pola renovación, pero mantendo o legado recibido con proxectos e servizos xa consolidados ao longo destes anos. Hoxe Lousame abre unha nova etapa de continuidade, mas tamén de renovación. Continuidade porque mantemos o mesmo amor pola nosa terra, as mesmas ganas de servir e porque recoñecemos o legado que recibimos. Renovación porque cada etapa trae a súa propia enerxía, a súa maneira de traballar e a súa propia mirada hacia o futuro. Desde este momento, lle digo ao meu equipo que debemos combinar estas dúas ideas, respetar o camiño andado e ao mesmo tempo construir xuntos o que aínda está por vir.
Ademais de familiares, amigos e veciños, o Pleno contou coa asistencia de representantes políticos de outros concellos da comarca, así como o secretario e presidente provincial Evaristo Ben e Diego Calvo. O Goberno Central dá largas sobre a posible gratuidade da AP9. Polo de agora, o Executivo de Pedro Sánchez decidiu recorrer contra o ditame de Bruxelas que o instaba a liberalizar a autoestrada ou considerar ilegal a prórroga concedida á concesionaria Audasa no ano 2000 polo Goberno de José María Aznar. Hoxe dende Pontevedra, o PP botoulle a culpa de todo a Pedro Sánchez. Criticaron a falta de valentía do Goberno Central na súa decisión sobre o futuro da autoestrada. Din que se abría agora unha oportunidade, pero que Sánchez optou por seguir castigando os galegos a continuar pagando peaxes abusivas por unha autoestrada que, por xustiza e por eficacia, din os populares, debería ser galega e gratuita. Os populares celebraron en Pontevedra hoxe unha reunión da súa Comisión de Infraestructuras. Ali estivo a número 2 do PPDG, Paula Prado, que cargou contra os socialistas e tamén contra os nacionalistas por apoiar, neste caso, un goberno dixo que vai en contra de Galicia. Nesa xuntanza tamén participaron varios dirixentes pontevedreses da formación, entre eles o presidente provincial Luis López. Non é que entraran onte no goberno e non puideran ou non tiveran tempo para facer un análise aquí, tiñan todo para liberar o que é que disfrutáramos todos os pontevedreses desa gratuidade dunha vía que vertebra o que é o conxunto da provincia, lamentamos profundamente. Esta situación única e exclusivamente se debe a un desprezo absoluto de Pedro Sánchez a Galicia e, por tanto, condena aos galegos e as galegas a un pago de peaxes abusivos que non merecemos. Onte mesmo, o Goberno de España tivo a oportunidade de afrontar con valentía esta situación e perderon unha oportunidade de ouro de liberar a AP9. E o BNG exixe que o Goberno Central deixe de dar largas e aproveite a porta aberta pola Unión Europea para rescatar a AP9 dunha ampliación ilegal. Hoxe o alcalde de Pontevedra reiteraba a postura que veñen manifestando os nacionalistas, a dunha autoestrada de titularidade galega e 100% libre de peaxes. Lores aproveitaba para poñer en valor tamén o traballo do deputado do Bloque no Congreso, porque lembrou, grazas ás súas negociacións co Executivo Central, nestes momentos moitos usuarios da AP9 xa se benefician de ata o 75% de descontos. Nós queremos que se transfira a Xunta de Galicia, que os galegos e galegas teñan unha autoestrada gratuita en todos os seus tramos, porque se non se fixeran as modificacións que se está considerando pola Unión Europea, que son acordos ilegales, deberíamos ter amortizada a AP9 e, polo tanto, ser gratuita xa, non? Independentemente de todo eso, a nosa actuación dentro do Congreso e das institucións do Estado están conseguindo que se fixera unha rebaixa, en principio do 50, ahora do 25 máis, do 75, pero creemos que é un momento de que non se discrimine os galegos e as galegas. Seguimos en Pontevedra porque o alcalde insiste en que o investimento da Deputación na cidade está en mínimos históricos. Miguel Anxo Fernández Lores compara o actual Executivo Popular de Luis López cos anteriores gobernos. Asegura que todos os que viñeron antes ca él trataron mellor ao municipio. A Diputación tratou mellor a Pontevedra nos anos do bipartito e tamén na época de Louzán e Abeledo que o trato que actualmente estamos a ter, non? E se sirve tamén como dato, acaban de aprobar unha modificación de decreto na Diputación na que van directamente 8 millóns para infraestructuras deportivas e 35 millóns para o plan extraordinario de cooperación cos concellos de menos de 50.000 habitantes, en total 43 millóns de euros fora dos convenios ou do plan concellos, nesta modificación de crédito e para o Concello de Pontevedra, cero.
O xulgado do penal número 1 de Santiago condenou a un ribeirense a 1 ano e 9 meses de cadea por agredir sexualmente a unha menor. Os feitos aconteceron en xullo de 2022 en casa do condenado, onde se atopaba a súa filla acompañada de varias amigas. Tras facer varios comentarios de contido sexual, aproveitou que o resto das mozas saíran e unha permanecía no interior da vivenda para impedirlle o paso e agarrala coa intención de agredila sexualmente. A rapaza conseguiu liberarse pegándolle unha patada. Tras relatar o acontecido ás súas amigas, acudiu a presentar unha denuncia á Policía Nacional. Ademais da pena de prisión, o xuíz ditou a prohibición de achegarse a menos de 150 metros da vítima durante 4 anos e o pago dunha indemnización de 6.000 euros. A sentenza non é firme, polo que cabe recurso. Detido un home en Pontevedra como presunto autor dun delito de tráfico de drogas. Logo da información facilitada por veciños da contorna das rúas da Barca e Cruceiro sobre a presunta venda de sustancias estupefacientes na zona, a policía local montou ali un dispositivo de vixilancia. Os axentes observaron como o condutor dun vehículo que circulaba pola zona entregaba un pequeno paquete a unha persoa que se atopaba no lugar e este a unha terceira persoa. Recuperado o contido deste pequeno paquete, os axentes constataron que eran 2 envoltorios de heroína. Localizaron e detiveron ao condutor do vehículo que fixo esa entrega. No rexistro posterior incautóuselle tamén a cantidade de 135 euros en billetes que tamén foron postos a disposición xudicial xunto co detido e a sustancia intervida. Deixamos os sucesos, seguimos con outros asuntos. O Concello de Ribeira confía en rematar as obras da nave do Club de Remo de Aguiño a finais deste ano. A actuación sufriu unha demora, posto que foi preciso unha modificación do proxecto para afianzar os terreos. A obra supuxo un investimento de máis d'1 millón de euros. Aínda que non cos prazos previstos nin ao ritmo agardado, as obras da futura nave do Club de Remo de Ribeira continúan. Está previsto que este mes se coloquen as pranchas laterais do edificio, concluindo así a estrutura exterior. As obras seguen o seu curso, sabemos que é unha actuación que non ten o ritmo que nos gustaría a todos e a todas, pero non están paralizadas, as obras seguen o seu curso e neste momento pois están agardando a que veñan as planchas, os laterais desas paredes, que será pois a envolvente dese club de remo. Están encargadas e esperamos que agora a mediados de setembro poidan xa empezar a instalalas e, por tanto, o edificio quede plenamente pechado para poder seguir facendo as obras no seu interior, que serán moito máis rápidas e agardamos que a finalizar o ano 2025 pois poida estar xa máis ou menos rematado ese club de remo. Dende o Concello lembraron as trabas con que se atopou o proxecto, posto que foi preciso realizar un modificado para asegurar a base sobre a que se asenta a futura nave. A actuación foi complexa, que tivemos que desenvolver dentro do proxecto inicial máis básico, porque non estaba realizado en tempo e forma, e tivemos que facer modificacións e informar tamén a toda a poboación de que houve problemas co solo e tivemos que facer un modificado para pois afianzar que ese terreo fose firme e que, por tanto, pudese soster o edificio na instalación que vai a estar emprazado. Eu espero que as obras agora collan o ritmo que necesitan para poder finalizalas, xa digo, estamos prevendo que contra final de ano poidan estar máis ou menos listas. A obra contará cun investimento de máis d'1 millón de euros para dotar o Club de Remo dunhas instalacións axeitadas que permitan a práctica deportiva para unha entidade que está a cadar moitos éxitos. Están en marcha as obras de mellora da ponte interprovincial entre os concellos de Catoira e Rianxo. A Deputación da Coruña está a levar a cabo ali unha intervención para solucionar os problemas detectados nunha das súas xuntas de dilatación. Os traballos obrigaron a cortar estes días a circulación por un dos carrís da ponte, co tráfico regulado por persoal durante o día e mediante un semáforo polas noites. Con este pequeno arranxo retiraránse unhas láminas metálicas que tapaban esa xunta de dilatación danada que estaba a provocar molestias nos conductores. A ponte interprovincial é de titularidade compartida entre as deputacións da Coruña e de Pontevedra. Segue pendente que a súa titularidade sexa cedida á xunta, tal como veñen reclamando dende hai anos ambas institucións provinciais, ou considerala unha infraestructura clave para as comunicacións entre ambas provincias.
E a volta da publicidade temos que marchar ata Rianxo porque hoxe celebraron o Feirón Mariñeiro no marco das festas da Guadalupe. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Sanxenxo e a Sociedade Galega de Hipertensión van da man para impulsar un programa de educación sanitaria para a poboación. Trátase dunha actividade pioneira que se vai celebrar os días 26 e 27 deste mes. Enmárcase no 31º Congreso da Sociedade Galega de Hipertensión e no 22º Congreso da Sociedade Galega de Risco Vascular. Na súa presentación destacaron a importancia dos índices cardiovasculares para a nosa saúde, facendo chegar este tipo de contidos á veciñanza a través dun programa que cualificaron de pioneiro. A Sala Nauta acollerá o venres 26 a conferencia sobre estilo de vida cardiosaudable e tamén un taller práctico pro desenvolvemento de hábitos saudables. O día seguinte, coincidindo co día da hipertensión e risco vascular, ofrecerase á poboación unha revisión gratuita na que se medirá a presión arterial, perímetro abdominal, peso e determinacións de glucosa e colesterol. Cada persoa recibirá un informe cos resultados e recomendacións médicas. Conscientes da importancia que teñen os índices cardiovasculares na nosa saúde, dende o Concello de Sanxenxo e gracias á colaboración da Sociedade Galega de Hipertensión, queremos achegar os coidados pertinentes aos veciños e veciñas a través dun programa pioneiro en educación sanitaria. A Sala Nauta vaise convertir no punto de encontro coa saúde ese fin de semana. A saúde cardiovascular é moi importante en canto ao seu control. Debemos ter en conta que no ano 2023, son os últimos datos que temos do Instituto Nacional de Estadística, morreron en España por enfermedade cardiovascular 115.000 persoas. En Europa, en ese mismo ano, foron 4 millóns de persoas as que morreron, o que quere dicir que cada 8 segundos morre unha persona por un evento cardiovascular. Chámese ictus, chámese infarto de miocardio, chámese consecuencias da enfermedade arterial periférica. E a Pobra celebrará o 17 de outubro o seu tradicional xantar de confraternidade para as persoas maiores. A cita congregará a 750 persoas, maiores todas elas de 60 anos, no pabillón de Venecia. O prezo do menú a cargo do Chicolino será de 18 euros. O próximo martes, día 23, abrirá o prazo para anotarse no xantar de confraternidade da Pobra que se celebra o venres 17 de outubro. Terán prioridade os empadronados no municipio. A venda de entradas vai ter lugar na Casa do Concello, na planta baixa, este ano, e o custe por persoa é de 18 euros. Este ano, como novidade, imos a facer dúas quendas para a venda de entradas. Imos comezar coas persoas empadroadas na Pobra, que van a poder adquirir as súas entradas dende o 23 de setembro ata o 3 de outubro, ambos os dous incluídos, e as persoas de fora da Pobra deberán adquirir as súas entradas dende o 6 ata o 10 de outubro, ambos os dous incluídos tamén. A cita, que como en anteriores edicións terá lugar no pabillón de Venecia, reunirá 750 maiores que poderán disfrutar dunha xornada de reencontro. O menú constará de 2 mariscos, peixe, carne e sobremesa, amenizada polo Grupo Trécola e Mar da Vila Music. Este día vai a ser unha xornada para xantar, para bailar, pero sobre todo para disfrutar e reencontrarnos cos amigos e as amigas, non? Que bueno, seguro que temos todos moitas ganas de ver. Neste día imos contar coa actuación de Trécola con Mar da Vila Music. O xantar correrá a cargo da empresa Chicolino, que foi a gañadora da licitación. Quero aproveitar a ocasión tamén para agradecer ás empresas que colaboran connosco a correr cos gastos, fan unha aportación económica e axudan a correr cos gastos para a celebración deste día. Imos con cultura porque temos nova edición dos domingos do Principal en Pontevedra. Estamos a falar dun ciclo de espectáculos de todos os xéneros para público infantil e familiar. As representacións terán lugar entre o 12 de outubro e o 23 de novembro. Nesta edición haberá 4 compañías galegas e unha de Euskadi e outra de Murcia. Trarán propostas de teatro, comedia musical e clown. As entradas estarán á venda a partir deste venres.
os domingos ás 12 da mañán e os domingos ás 6:30 da tarde. A partir do 12 de outubro e ata o 23 imos traer unha programación formada por 6 obras que son tope de gama, con entradas a 4 euros e abonos para 6 funcións a 18 euros. Cando escollemos estas obras, pensamos nas nenas e nos nenos de Pontevedra, pero tamén pensamos en que as mamás, os avós, os tíes, as madriñas, os padriños, todo o mundo pode asistir e, ademais, recomendámolo encarecidamente. E os rianxeiros gozan das últimas xornadas das súas festas da Guadalupe. Este xoves tivo lugar o feirón mariñeiro que converteu as rúas e prazas do centro rianxeiro nun auténtico mercado artesanal con centos de postos. Obradoiros, animación, exhibicións de oficios e moito ambiente fixeron desta xornada unha das máis multitudinarias destas celebracións. Aínda queda a traca final que terá lugar este venres cando milleiros de persoas entoarán a rianxeira á luz das bengalas. Dada a gran afluencia de visitantes que se agarda esa noite, a Policía Local deseñou un operativo especial de tráfico habilitando varias zonas de estacionamento para evitar colapsar o centro da vila. Estarán situadas en Punta Fincheira, Tanxil e na contorna do cemiterio para os vehículos procedentes de Leiro, Isorna ou Catoira e na Torre e o Pazo para os que accedan pola autovía. Máis de 1000 persoas volverán camiñar contra a leucemia en Boiro. O 28 de setembro terá lugar a quinta edición da Andaina Solidaria de Gealsa que vai destinar os fondos á Fundación Stop Leucemia. Xa son 5 as edicións nas que Gealsa, coa axuda doutros patrocinadores, puxo en marcha unha andaina solidaria para contribuir á investigación de enfermidades hematolóxicas. Pois desde que fai 5 anos me chamou Marga para apoiar esta causa, non dubidei, porque a verdad me parece unha iniciativa maravillosa e animo todo o mundo a que se apunte, porque colaborar con isto é axudar a todos. Unha fundación que é daqui, de Galicia, que trata con pacientes de Galicia, nosa área sanitaria principalmente, en Santiago, e que fan unha labor de investigación que é fundamental ao final para que os pacientes de cancro hematolóxico poidan ter os mellores tratamentos e ao final pois tamén unha mellor calidade de vida. Dende Gealsa, dende o proxecto UISI de RSC, unha dos eixes é esa colaboración ca cidadanía, por eso esta andaina encaixou perfectamente desde os inicios. A proba que combina solidariedade e deporte terá lugar o 28 de setembro con saída dende a Praza de Galicia ás 10 da mañá. O recorrido vai ser como todos os anos de 10 km. Este ano vamos a variar un pouco. Non creo que, a ver se co consentimento aquí de Margarita, a nosa presidenta de club, me deixa facer unha variante. Creo que ten que ser diferente. Entonces, bueno, creo que lle vai a gustar a xente. Vai ser pola parte norte de Boiro e creo que sí, ten o seu atractivo tamén a parte norte. Os fondos recadados irán destinados ao grupo de investigación que a Fundación Stop Leucemia ten en Santiago. Estamos en Santiago de Compostela, somos un grupo que aplicamos a inteligencia artificial para mellorar o diagnóstico e o tratamento das enfermidades hematolóxicas e grazas a iniciativas así, pois o noso equipo pode seguir crecendo ano tras ano e podemos ir abarcando novos proxectos que axuden tanto aos pacientes como tamén ao diferente equipo médico que ten que tratar os pacientes para mellorar na toma de decisións. Os interesados en participar poden inscribirse na web de M-Sports ou de xeito presencial nas oficinas de Gealsa. Tamén será posible facelo antes da proba o propio día. Animar a veciñanza de Boiro, cada ano somos máis, esta é a quinta edición xa. Eu acabo de facelo ahora mismo, de inscribirme ahora mismo, fai un rato, animar a toda a veciñanza de Boiro a facelo, porque vamos a facer un pouco de deporte, vamos a ter un día de familia, e de, pois eso, de diversión, e de compañerismo, e de, pois eso, de convivencia, non? Dende a organización agardan superar os 1000 participantes. E o Parque Forestal da Fracha en Pontevedra será o escenario do Campeonato de Galicia de Descenso BTT este domingo, un evento que se consolida como a proba máis importante do calendario galego dentro da súa tipoloxía. Na cita participará máis dun cento de ciclistas. Hoxe, na presentación desta proba, a organización avanzou que traballa co obxectivo de que este campeonato acade a categoría internacional nun prazo máximo de 3 anos.
invitar a toda Pontevedra, xente de arredores, que temos un tesouro na fracha, que o visiten, que o coñezan. Este fin de semana é unha oportunidade fantástica, tenemos ali festa, habrá rapaces e rapazas facendo unha modalidade espectacular, e por extensión, deportivamente espero que a proba siga medrando, esperamos que en 2 ou 3 anos sexa internacional e academos a categoría e, deixando así, porque vamos a picar sempre alto, como é o Concello, e máis hora que temos apoios de fora, e sobre todo que espero en uns meses anunciar máis novas, porque isto é un proxecto que non máis só do deporte, como dicía, é un proxecto que quere dar un cariz ao monte, que a xente empece a amar o monte. E fin de semana tamén de baloncesto en Pontevedra. A cidade acolle unha nova edición do torneo en Cestarrías, unha cita que se celebra ali por 3º ano consecutivo. Trátase da 10ª edición deste torneo que se vai celebrar entre este venres e o sábado no pabillón municipal dos deportes. Desta volta reunirá equipos como o Real Madrid, o Baskonia, o Valencia Basket e o Breogán. O venres terán lugar as semifinais. Os gañadores mediránse na final prevista pro sábado ás 8:30. O 3º e 4º clasificados ímolos coñecer no encontro que está marcado para o sábado ás 6. As entradas aínda se poden mercar a través da taquilla ou tamén en formato físico en Vila García ou Pontevedra. Na presentación participou tamén o padriño deste ano, David Zamor. Para nós é un orgullo ter estes equipos aquí deste nivel, 3 equipos Euroliga, un equipo máximo representante galego do baloncesto, que é o Río Breogán actualmente, sobre todo co orgullo de que a xente o poida disfrutar, que a xente poida vivir esta, para nós, pensamos que é un privilexio, decímolo con toda a humildade posible. Pois así marchamos de contado aquí en Canal Rías Baixas o programa Orixe e Calidade. A actualidade xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Graciñas por estaren aí. Adeus.